Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos de novo un día máis na radio e na televisión municipal de Cerceda co informativo. Hoxe, mércores día 12 do mes de marzo, imos a falarlles, pois, por exemplo, de que este sábado haberá un espectáculo de maxa. Saberemos quen será e a que hora. Tamén falaremos da administración preto de ti, unhas xornadas que haberá no Viveiro de Empresas. Tamén este sábado que ven hai un seminario de defensa persoal femenino e o mércores 26 haberá unha charla sobre o dano cerebral. Falaremos deso, da oficina móvil Retorno, que mañán xoves estará aquí en Cerceda, e de que se ampliou ata que remate esta semana o plazo para anotarse a viaxe a Salou. Lembramos que se pode ver a exposición do Mar e da Terra na Biblioteca Municipal de Cerceda e falaremos do envellecemento activo, do plan de emprego local da Diputación que esta semana remata o plazo para solicitalo e tamén falaremos de que a parroquia de Encrobas é zona tampón de novo un ano máis no tema da polilla da pataca que obriga a comunicar esas plantacións. Deso falaremos tamén dos deportes, donde hoxe falaremos do Rally da Coruña, que de novo terá a Cerceda como protagonista nun dos tramos que será, en este caso, de novo o último. Falaremos deso e do tempo. Anticiparlle que o máis destacado do tempo é que baixarán as temperaturas. Este próximo sábado, o mago Dani García ofrece unha gala de maxia este sábado, día 15, no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 6 da tarde para todos os públicos. É unha gala de maxia donde todo é posible. A maxia e o humor se fusionan para que grandes se ilusionen como pequenos e pequenos podan imaginar o grande. Dani García, que recorreu o mundo cos seus espectáculos, ven acompañado dos seus colegas magos para unha cita moi especial, que será este sábado para todos os públicos, entrada gratuita este sábado no Auditorio Municipal de Cerceda ás 6 da tarde. Unha gala de maxa do mago Dani García. Máis temas, falamos da administración cerca de ti. O Concello de Cerceda, xunto co Ministerio de Política Territorial e a Federación Española de Municipios e Provincias, organizan unha xornada dedicada a achegar a administración á veciñanza. Basicamente consiste en asesorarse dos trámites e xestións máis habituais ca administración, resolvendo dúdas e axudando a obter o certificado digital e tamén a clave permanente para que se poda relacionar electrónicamente coas administracións públicas. Será o xoves da semana que ven, día 20 de marzo, a partir das 11 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. Hai que anotarse previamente, é gratuito, pero hai que anotarse previamente. Poden chamar o teléfono 881 98 15 53, 881 98 15 53, ou poñéndose en contacto tamén personalmente ali co Viveiro de Empresas no Acevedo. Lembren que será o xoves día 20 de marzo a partir das 11 da mañán no Acevedo, no Viveiro de Empresas, unhas xornadas dedicadas a chegar á administración á veciñanza e ademais de dúdas e de trámites e xestións, o máis interesante é que ali poden obter o certificado digital e a clave permanente. Así que, sin ter que achegarse, por exemplo, a Facenda a Coruña, poden acadar este certificado este xoves, o xoves día 20. É gratuito, teñen que anotarse previamente. E tamén esta fin de semana que ven terá lugar o Seminario de Defensa Persoal Femenina que o Concello de Cerceda organiza tamén a carón do Día Internacional da Muller. Xa son 35 as mulleres que están anotadas para este seminario, que será este sábado, día 15, un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 e 70 anos e se celebrará este sábado de 10 da mañán a 1 no pabellón municipal de Cerceda. O plazo para anotarse remata o día 11, ou xa remataba na xornada de onte, así que, polo tanto, xa está pechado e son 35 as mulleres
que van a disfrutar deste curso intensivo de defensa persoal femenina. Está impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF. É unha iniciativa, insistimos, gratuita. Si en este caso todas as persoas que estén anotadas, evidentemente xa lles comunican, xa saben a hora, pero lembren que será este seminario o sábado. Máis temas. O mércores día 26 deste mes de marzo, dentro de 2 semanas, haberá unha charla sobre o dano cerebral. Será o mércores 26 de marzo, pola mañán, de 11:30 da mañán a 1 no Viveiro de Empresas no Acevedo. Terá lugar unha interesante charla sobre o dano cerebral adquirido. Se abordarán as causas, como poden ser ictus, traumatismos cranoencefálicos, tamén as secuelas e os recursos de atención que hai dispoñibles. É gratuito, pero deben inscribirse previamente. Poden chamar ao teléfono 652 770 653, 652 770 653. Está organizado pola Asociación Dano Cerebral de Galicia coa colaboración do Concello de Cerceda e da Xunta de Galicia. Mañán xoves, día 13, a oficina móvil Retorno estará en Cerceda. Mañán xoves, día 13 de marzo, estará no campo da Feira de Cerceda unha oficina móvil do Plan Retorno da Xunta de Galicia. Se trata dun punto de atención presencial coa finalidade de prestar un servicio de información e asesoramento para as persoas emigrantes retornadas a Galicia e as súas familias e responder ás demandas e necesidades derivadas do retorno. Poden pedir cita no teléfono gratuito 900 102 380, 900 102 380 ou a través da web www.emigracion.xunta.gal. Ampliouse o prazo ao longo de toda esta semana, ata pasado mañán venres está aberto o plazo para anotarse a viaxe a Salou ou ata que se esgoten as plazas. A día de onte tan só quedaban libres 2 plazas para ir a Cataluña do 8 ao 12 de maio. Do 8 ao 12 de maio, unha viaxe que incluye a visita a Barcelona, o Parque Nacional do Delta do Ebro, a Tarragona, Miravet ou a Reus. O precio é de 600 euros por persoa, pero este precio incluye o autocar ao aeroporto, o avión, a pensión completa, un cruceiro polo Delta do Ebro, guías turísticos, 4 noites de hotel de 4 estrelas e entradas ao Parque Güell. Se alguén quere anotarse, coller as plazas que quedan, deben darse presa, o prazo remata xa esta semana, poden poñerse en contacto na terceira planta do Concello cos servicios sociais polas mañáns ou chamar tamén o teléfono 981 68 60 68. Agora falámosles da exposición do mar e da terra. Dende a semana pasada ata o próximo día 19 de marzo está exposta na sala de exposicións Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da feira, polas tardes de luns a venres de 3 a 8, os sábados pola mañán de 10 a 2, na biblioteca, insistimos, na sala Xosé Neira Vilas, unha mostra, unha exposición itinerante promovida pola Diputación da Coruña, chamada, como xa dixemos antes, a exposición se chama Do mar e da terra, e busca difundir especialmente entre a mocidade os exemplos de innovación, calidade, éxito e compromiso co rural que existen na provincia, poñendo o acento na importancia de fomentar as oportunidades que ofrecen para o emprendemento os sectores mariñeiro e agrogandeiro. Mais temas. Lembramosles que o Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue insistindo na actividade chamada envellecemento activo ou en forma corpo e mente, que se está levando a cabo actualmente nos locais sociais de Rodís, no da Silva, no de Queixas, no de Meirama, no da Baixa, no Piñeiro ou no de Cerceda. Unha actividade máis que recomendable para as persoas maiores que consiste en realizar actividades para adestrar a memoria ou ximnasia de mantemento básico para manter a mobilidade.
Decirlles que se alguén quere anotarse é gratuito. Se trata dunha actividade gratuita que vota ao Concello, que votou a andar o Concello de Cerceda dende fai xa prácticamente un ano. Se alguén quere sumarse, pode facelo ou ben nas oficinas do Concello polas mañáns ou no local social onde se imparte a actividade máis preto do seu domicilio. Insistimos que é unha actividade gratuita. Falamos das axudas PEL. A Diputación da Coruña convocou o programa de axudas do PEL un ano máis. É un programa de subvencións de apoio ao emprendemento a través do financiamento das cuotas sociais de persoas autónomas, axudas para sufragar parte das cuotas da Seguridade Social correspondente ao réximen especial ou sistema especial por conta propia para persoas autónomas. En este caso, hai varias liñas de axudas. O plazo está a piques de rematar. Unha das axudas é a axuda PEL-PEMES, creación e ampliación do cadro de persoal de pequenas e medianas empresas, microempresas ou autónomos. É unha subvención para contratar unha persoa, para contratar persoal ou crear un posto de traballo ou ampliación do cadro de persoal, insistimos, de pequenas, medianas empresas, microempresas ou autónomos. Sería para este ano 2025 para calquera empresa ubicada nos concellos da provincia da Coruña cunha poboación inferior aos 20.000 habitantes, polo que está Cerceda evidentemente incluída. Esa é unha das liñas para axudar a contratar unha persoa. Outra das liñas é o mantemento dese posto de traballo. Se trata de outra axuda para manter ese posto de traballo creado xa o ano pasado o albeiro desta axuda, e así se mantén un ano máis como mínimo estas axudas para pequenas, medianas empresas, pymes, microempresas ou autónomos. E hai outra liña de axuda que en este caso sería tamén, como xa dixemos antes, para sufragar as cuotas dos autónomos. O plazo para presentar estas solicitudes remata o próximo día 17 deste mes de marzo, sería o último día ás 2 da tarde. Teñen que facelo pola sede electrónica da Diputación. E volvemos a insistir nelo, especialmente dedicado para os veciños de Encrobas, da parroquia de Encrobas, porque volveu a ser zona tampón no tema da polilla da pataca. A Xunta actualizou os datos das zonas afectadas pola polilla da pataca e, si ben as medidas que se están levando a cabo están prácticamente erradicando a polilla da pataca, sigue habendo, ou alo menos risco. Ten que pasar 2 anos dende que se detectou a última polilla, polo que a zona de Encrobas, na que non apareceu, pero si é zona limítrofe, zona tampón para a polilla da pataca. Que implica iso para os veciños de Encrobas? Pois que en calquera caso teñen que comunicar inmediatamente despois de sembrar pataca, ou en todo caso antes do 1 de abril, todas as parcelas cultivadas con patacas. Unha comunicación que se realizará utilizando un modelo que atoparán na oficina rural ou na sede electrónica da Xunta de Galicia. Por último, recordamos que a ITV de Turismos se pode pasar aquí en Cerceda a finais do mes que ven, así que se vostede está pendente de pasar a ITV, que sepa do seu vehículo que poderá facelo aquí en Cerceda dentro de un mes, sin ter que achegarse a outros concellos, pode facelo aquí directamente en Cerceda. En canto aos deportes, hoxe falaremos do Rally da Coruña, porque ten a Cerceda como protagonista, un Rally da Coruña que volve un ano máis a celebrarse e que, en este caso, vai a ter máis de un centear de pilotos que formarán parte da proba puntual para o Campeonato Galego de Asfalto e que se vai a celebrar entre o día 21 e 22 deste mes de marzo. 21 e 22 de marzo, Rally da Coruña, donde o evento, que en este caso este ano presenta 2 tramos inéditos, un en Ozacesuras e outro no noso concello, en Cerceda, que volve a ser un dos tramos importantes deste rally. O de Cerceda será o último tramo e seguramente o máis decisivo de toda a proba, aínda que o concello é fixo nesta cita, o concello de Cerceda. Na presente edición se realizou un percorrido, vai a ser un percorrido inédito, o de Cerceda,
un tramo moi similar ao trazado do Rally Mix de Cerceda 2014. Arranca desde Xesteda e probablemente vai a ser o tramo máis exixente de todo o Rally da Coruña, con constantes cambios de ritmo, zonas estreitas, sombrías e sucias. Aí se poñerá a proba de destreza dos participantes, que deberán esmerarse para evitar posibles resbalóns, patinazos ou derrapadas. Isto no Rally da Coruña, 25 edición, e que se vai a levar a cabo, en este caso, os días 21 e 22 de marzo, aquí en Cerceda, un dos tramos, o último deles. Xa rematamos co tempo. Durante mañán xoves, unha borrasca situado na península vai a deixar unha circulación de ventos do nordés, moi marcado en Galicia. Con isto teremos ceus con alternancia de nubes e claros. Pode haber algún chubasco, máis probable canto máis ao norte de Galicia. A cota de neve sitúase nos 1000 metros, baixando os 900 ao final de día, xa que as temperaturas van a sufrir un lixeiro a moderado descenso, e o máis destacado, as temperaturas van a baixar nos próximos días. Os ventos soprarán do nordés moderados en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodíz e Tomás Ramos na televisión, Manuel Eirís na redacción, en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.